Ola, que tal? Aquí estamos, vamos co día 2 de sociais. A partir de mañá tamén vos subirei algún vídeo de naturais, xa que, bueno, eso, me encargarei de darvos as dúas asignaturas. O primeiro de todo, antes de empezar ca lección, que eso, que, bueno, vou intentar subir un vídeo de cada asignatura ao día, vale? Así que, bueno, estade atentos ao correo e o seu correo YouTube e nada, seguideme escribindo a correo, irei vos contestando as dúbidas e iremos vendo como estamos traballando, que a mí tamén me gusta eso, manter o contacto con vos, saber que todos estades ben e que eso, que estades seguindo as clases aínda que sea desta forma. Repito, que se hai algo que non entendedes, algo que queredes que repita ou tedes dúbidas, escribídeme, vale? Eu intento contestar o máis rápido posible os correos, porque, bueno, como tamén me chegan ao móvil, estou bastante pendiente. E nada, bueno, comezamos ca primeira parte desta unidade 7 que nos falaba de España na Idade Media e vamos a falar dos reinos xermanos e a conquista musulmá. Bueno, o que é España a día de hoxe, a partir do século III hasta o século XI e XII, foi conquistada por moitos reinos e imperios. Vamos a falar nestas dúas páxinas de, bueno, aqueles que son os máis importantes, dos primeiros que conquistaron España, vale? Entonces, bueno, o primeiro que nos fala é un pequeno achegamento que foi o final do Imperio Romano, como xa comentei no anterior vídeo. E nada, bueno, dinos que a partir do século III co Imperio Romano foise debilitando. O exército perdeu fortaleza e as fronteiras do imperio quedaron protegidas. Isto pasou porque empezou a ter menos recursos económicos o Imperio Romano e entón podía contratar menos soldados. Como contrataba menos soldados e cada vez o Imperio Romano estaba sendo atacado por máis sitios, foi perdendo terrenos e foise debilitando. A partir do século V comezou a sufrir os ataques de diferentes povos procedentes do norte e do leste de Europa, que son os povos xermanos. Sonarambos, a Atila e toda esta xente, Atila el Huno, bueno, eso, que foron territorios, o sea, foron reinos que foron conquistando España. No ano 476 o último emperador romano foi derrotado e o imperio dividiuse en pequenos reinos independentes. Pois en vez de haber un emperador que gobernara todo, cada reino tiña os seus emperadores que dominaban eses terrenos. Como xa comentamos no vídeo anterior, a caída do Imperio Romano marca o inicio da Idade Media, que é o tema que estamos estudiando ahora mesmo, vale? Nada, desta entradilla tampouco me fai falta que saibades moito, simplemente que entendades que o Imperio Romano empezou a desaparecer e empezou a perder territorios en favor de outros povos, neste caso o pobo xermano, que é do primeiro que falaremos. Que pasamos agora a explicar un pouquiño que eran os reinos xermanos. Tras a caída do Imperio Romano na Península Ibérica instaláronse dos povos xermanos, os suevos no noroeste e os visigodos na meseta. Cada un deles fundou un reino. Cando falamos do reino visigodo, que son aqueles que conquistaron a maior parte da Península Ibérica, venceu o reino suevo e dominou toda a península. O sea, todo o que agora entendemos como España e Portugal foi propiedade dos visigodos. Os suevos, onde tiveron maior importancia, foi en Galicia, León e Asturias. Son as tres zonas onde os povos suevos tiveron os seus terrenos, antes de ser conquistados tamén polos visigodos. Como comentaba, o reino visigodo tuvo a súa capital en Toledo, venceu o reino suevo e dominou todo. Logo, os xermanos, neste caso os visigodos, adoptaron o latín, que era a lingua que xa tiñan os romanos, e aplicaron tamén as leis dos romanos, e proclamaron o catolicismo como religión oficial. Isto significa que cando conquistaron España, o que fixeron foi manter as costumbres, as linguas e as tradicións que xa tiñan en España e en Portugal, o que agora é España e Portugal, cos Imperio Romano. Isto é moito máis fácil se pensades, por exemplo, de que agora nos conquistara calquer outro territorio que se mantiveran a nosa lingua, a nosa cultura, a nosa religión. Todo iso favorecería que nos sentíramos máis fácil integrados dentro de outro reino.
Ademais, os visigodos foron os primeiros que se encargaron de construir pequenas igrexas que usaron o seu arco de ferradura, como se nos mostraba na imaxe, que é característico eso das igrexas dos povos hermanos. Eso, tampouco é máis importante que saibades como foi pasando cada reino pola Península Ibérica que teñades aí moitísimos datos. Sí que é importante saber que a capital do reino visigodo foi Toledo. A posterior dos visigodos chegou a que se considera a conquista máis importante na Península Ibérica, que neste caso foi a conquista musulmán. Comezou no ano 711 e os musulmáns procedentes do norte de África derrotaron os visigodos na batalla de Guadalete. Axiña ocuparon case toda a Península Ibérica e as Illas Baleares, xa que tiñan unha flota de barcos que era moi importante para aquel momento, entonces non tuveron problemas en conquistar a Península Ibérica. A este territorio chamaronlle Al-Ándalus, dai ven tamén o nome de Andalucía, e a súa capital foi Córdoba, que, como sabedes, precisamente está en Andalucía. Só se resistiu unha pequena zona da montaña do norte, o que, como podemos ver no mapa 2, pois eso, a zona de Asturias, Cantabria, a zona do norte de Euskadi e os Pirineos, porque ao estar a unha maior altura a súa conquista era moito máis complicada. Xa falamos un día que, claro, que a altura para todas as batallas que se daban en Idade Media era unha ventaxa, porque atacar dende arriba, vías antes o enemigo, tiñas máis mecanismos de defensa, e todo isto provocou pois que non puideran conquistar esos territorios. Ao principio Al-Ándalus foi un emirato, é dicir, que dependía dun emir, pero ao mesmo tempo os emiratos e os emires cumplían órdenes dun xefe superior, que é o que se denomina os califas. Neste caso, o emir de Córdoba dependía do califato de Damasco, é dicir, do califa de Damasco, que era como o que, para que vos fagades unha idea, como se agora faláramos do rei. Eso, eran os que impuñan as leis, as normas. Os califatos e os emires encárganse de que en cada zona onde eles mandaban se cumpliran esas normas. É importante destacar o papel que tivo a conquista musulmán dentro da Península Ibérica, xa que deixou moita influencia na lingua. A pesar de que o latín seguía sendo a lingua que se utilizaba ao pobo, tomáronse moitísimas palabras que teñen unha raíz árabe no seu orixe, e moitas desas palabras ainda a día de hoxe forman parte do noso vocabulario. Volvendo aquí un pouco ao que a conquista musulmá, tamén o mismo que antes, sabes? Non teñades, non creo que memoricedes todo, simplemente con saber que o territorio chamouse Al-Ándalus e a capital foi Córdoba, parece o máis importante. Non vos preocupedes moito cos anos, os séculos, todo iso, porque, é algo que pouco a pouco, a base de repetilo, pois xa se nos vai ir quedando. O de que un emirato, un emir, un califato e o califa, simplemente saber eso, que o califa era como que gobernaba todo e os emires eran os que gobernaban as provincias ou as pequenas zonas. Tedes aquí un mapa que nos explica moi ben eso, como era a situación da Península Ibérica no século VIII, onde podedes ver en amarelo que casi todo era territorio musulmán do Al-Ándalus e o territorio cristián pois quedou reducido a isto só. Pasamos á seguinte páxina, a 105, onde se nos vai falar de que era o Califato de Córdoba e o Reino de Taifas. O Califato de Córdoba, como falábamos, no século X o Al-Ándalus independezouse de Damasco. Foi considerado un territorio tan importante que conseguiron esa independencia. Entonces, onde antes tiñamos un emir que dependía dun califa, pois pasamos a ter un propio califa. Neste caso, o califa era o xefe supremo, e que tomaban, como comentaba antes, todas as decisións, tanto políticas como religiosas. Durante o Califato de Córdoba mantiveronse moitos enfrentamentos cos reinos cristiáns. Un exemplo destos foron os levados a cabo por Almanzor, que é considerado un califa que era un xeneral militar que tiña moita habilidade e planificaba moi ben as batallas. Por eso conseguiu vencer os cristianos en casi todos os territorios, incluído Santiago de Compostela.
Antes de pasar ao reino dos taifas, neste cuadriño que temos á dereita do saber máis, que os musulmáns en Galicia, fálasenos de que estuveron moi pouco en territorio galego, pero que sí que fixeron moitas excursións militares para controlar e saquear estos terreos que comentaba antes eran xermánicos neste momento. Unha delas foi da de Almanzor, que este xeraldo que falábamos antes, que conseguiu que se derrubaran murallas e fortalezas en varias poboacións como Tui, Padrón e Santiago. A modo de anécdota, o meu pobo chamase San Pedro da Mezquita. O apelido da mezquita ven porque durante un breve período de tempo foi un territorio conquistado polos musulmáns. Dice que onde está agora construída a igrexa anteriormente había unha mezquita. Eso para que vos fagades unha idea de ata onde chegou o Imperio Musulmán, porque eu, xa vos digo, son de Ourense e chegou a Ourense. Tamén chegou a Monforte e a moitos máis sitios. Temos restos en moitas zonas deste período ao noso redor. Iremos no seu momento, cando volvamos a clase, pois iremos vendo algunhas ou comentareivos algunha, vale? E tamén as palabras que tomamos deles, pois sobre todo moitos produtos que antes aquí non existían e que viñeron de África. E pasamos igual á parte que é máis complicada destas dúas páxinas, que son os reinos de taifas. No século XI, cando o califato desapareceu e o Al-Ándalus dividiuse en pequenos reinos. Estos reinos foron chamados taifas. Igual que pasara anteriormente, como xa dixen antes, cos romanos, nun momento que tiñan moitísimos terrenos e moitísimas posesións, os musulmáns empezaron a xurdir pequenas divisións. Nos romanos dividironse en diferentes reinos, nos musulmáns tamén, o que pasa que se lle chama taifas. Os reinos de taifas estaban enfrentados uns a outros porque querían ocupar máis terreno, había zonas que tiñan mellores recursos, entonces querían conquistalas para poder ter máis terras, augas, ríos, todo aquilo que fora necesario para a vida. Os reinos cristiáns do norte, vendo que entre eles mismos teñan guerras, pouco a pouco foron conquistando as terras do centro e do sur. Se comparamos este mapa co que vimos anteriormente, podemos ver que os reinos cristiáns xa medgaran moito respecto ao século VIII. O sea, no século VIII os reinos cristiáns eran esta pequena manchiña morada que temos arriba. Xa no século XI xa recuperaran gran parte da Península Ibérica. En 1212 produciuse a batalla de las Navas de Tolosa, das máis importantes, xa que un exército integrado por casteláns, navarros e aragoneses, o sea, por toda esta zona, derrotou as tropas musulmás. Despois desta batalla, os reis cristiáns conquistaron case todo Al-Ándalus. Só se mantivo un pequeno territorio musulmán na península, o reino nazarí de Granada, que era este pequeno reino que vos estades vendo aquí. Como podes ver, esos reinos de taifas foron moitos, tamén logo se foron dividindo todavía en outros máis pequenos, como se nos mostra no mapa, e comezou a marcar o declive do Al-Ándalus en España. A pesar deso, como xa vos comentei antes, deixou unha pegada moi importante na cultura, na fala e na forma de ser do que agora somos e da Península Ibérica. En canto ás actividades, sí que quero que fagades na vosa libreta o actividade 1. Creo que é bastante resumen de todo o que vimos nestas dúas follas e bueno, é bastante doada. Se tedes algunha dúbida, deixadelo en blanco, xa o faremos cando voltemos á clase, pero bueno, por facer así algunha cousiña máis, podemos aproveitar para facer eso, xa que neste vídeo non vos vou por ningún outro vídeo relacionado. Eso, seguimos en contacto, non dubidedes en mandarme correos para calquera dúbida que teñades ou calquera cousa que queirades comentarme, e moito ánimo. Intentarei mañá con máis as 12 ou así do mediodía ter subido o vídeo de naturais, para empezar tamén un poquinho a falar do tema de naturais, o tema 7, que era a materia, e eso, vamos así pouquiño a pouco avanzando. Cando volvamos a clase volveremos a ver todo isto, pero bueno, se xa temos unha idea, vai ser moito máis fácil para que o fagamos máis rápido e máis dinámico.
Pois nada, eso, lembrádevos de facer este exercicio 1 o contesta na vosa libreta e moito ánimo e seguimos, vale? Mañá volvemos a vernos, que xa vexo que me extrañades moito, que me escribides moitos correos. Veña, un saudiño.